O Concello de Ribeira vende informar da licitación das obras para pavimentar e renovar servizos das rúas Escorial e Pérez Galdós, ambas situadas na cidade de Santa Uxía. O orzamento desta actuación ascenda a 132.788 euros e o prazo de execución é de 4 meses. Na actualidade, estas rúas teñen o pavimento construído en formigón, observándose cosanos importantes disgregacións e socavóns no firme, En canto ás instalacións, redes de saneamento e pluviais están formadas por tubases en mal estado, ao seto de arranxos periódicos. O proxeto elaborado polos servizos técnicos municipais prevé en saneamento colocar un colector de PVC con pozos de rexistro cada 35 ou 40 metros e conexión cos colectores existentes renovando as acometidas ás vivendas. En pluviais disporanse polo centro da rúa colectores de PVC corrugado instalaránse sumidoiros e pozos de rexistro, efectuando acometidas de pluviais ás vivendas. En canto a pavimentación empregarase pavimento de formigón pulido de 20 centímetros de espesor intercalado con lousas de granito. As empresas interesadas en presentar ofertas dispoñen de prazo ato 5 de agosto.